Galicia hoxe é un pequeno milagre, naceu para demostrar que en galego se poden contar todo tipo de historias, todo o que ocorre no mundo, en un periódico normal. Podes ver todos os temas que ves en calquer outro medio. Eso sí, poderos ver tratados dun xeito absolutamente distinto. Nos temos tres piares sobre os que se sostén o noso xornal, que son basicamente a información de Galicia, a información social e a información cultural. Eu creo que Galicia hoxe contribuiu de alguna maneira a vulgarizar, ou se se quere unha palabra máis políticamente correcta, a popularizar o idioma e a facer que determinados termos e determinados xiros, bueno, pues, entrasen moito mellor, ¿no? A maior cantidade de anécdotas en relación coa lingua así puramente teñen que ver co traductor automático. O noso traductor automático a veces non distingue ben a traducción de apelidos en casos de políticos, a veces fai unha traducción do castelán ao galego que converte a un político en algo que non é, non? Pareceme fundamental que existan medios de comunicación en galego. Foi moi importante para Galicia o nacemento dos medios públicos, da Televisión de Galicia e da Radio Galega, e foi, creemos que unha contribución modesta, pero tamén significativa, o nacemento do Correo e a súa transformación nun produto máis elaborado que foi o Galicia Hoxe. A xente do Galicia Hoxe é un grupo duns 30 profesionais que saben que fan un produto especial que ten unha vocación de ser un produto normal. É xente que ama o seu país e que ama o seu idioma, pero sobre todo é xente que vive coa súa sociedade e que intenta servilos e intenta telos informados utilizando un dos elementos claves do ADN deste país, que é precisamente o idioma galego, ¿no? Ben falado. Viven todas xuntiñas nunha colmea. Abellas. Época do ano na que os nenos reciben moitos regalos. Nadal. Escusa. Cando eu era novo, o viño do país era un viño de procedencia incerta e case sempre toldado. Pero houbo xente entendida que dixo: podemos conseguir que os viños galegos compitan en presentación, en calidade e en originalidade cos mellores viños de Europa. Traballaron seriamente e hoxe hai viños galegos que están nos restaurantes máis repenicados de Europa e de América. Pois coa lingua pasa igual. Cando eu era novo era impensable que pudese haber un xornal que falase o día e inmediatamente de todo o que pasaba en calquera parte do mundo. Faltaba xente preparada, faltaban ferramentas lingüísticas, pero houbo xente que traballou intensamente e hoxe temos un xornal que fala de todo o mundo e de todas as materias inmediatamente en galego. Miren, o tamaño do Galicia hoxe non ten importancia ninguna, porque un xornal que fala de todo e de todo o mundo tanto fala en 40 páxinas como en 100 páxinas. Quen fai un cesto, fai centos se lle dan verga ese tempo. Algún día, un xornal en galego será o xornal máis lido en Galicia, da mesma maneira que hoxe os viños máis apreciados en Galicia son, naturalmente, os viños galegos. Abur.